A situación da vivenda en Pontevedra volverá a estar presente no vindeiro pleno municipal. Será da man do Partido Socialista, que levará unha moción para demandar rebaixas fiscais que faciliten o acceso á vivenda. Estamos falando de que na cidade hai aproximadamente unhas 6.000 vivendas baleiras e potenciar que esas vivendas baleiras se poñan en aluguer e que, por unha parte, os propietarios se vexan beneficiados dese esforzo que fan poñendo a súa vivenda no mercado do alugueiro e, ao mesmo tempo, que moita xente que en Pontevedra non ten neste momento unha vivenda a prezo asequible para alquilar, poda alquilala, poda atopala e poda vivir en condicións normais e destinando unha parte normal do seu salario, non como acontece agora, que é absolutamente desorbitada, a vivir de alquiler na súa cidade. Dunha banda, os socialistas piden que o goberno local aplique un dos artigos da Lei de Facendas Locais que permite aos concellos establecer bonificacións de ata 95% do IBI para vivendas destinadas a alugueiro con renda limitada. E que en paralelo os servicios xurídicos estudien esta bonificación do IBI no 90% ás vivendas de Pontevedra que estarían afectadas por esa declaración de zona de mercado residencial tensionado e ao mesmo tempo que se estudie a posibilidade de que outras vivendas de Pontevedra, fruto de outras fórmulas como as cooperativas de vivendas e demais, podan beneficiarse tamén desta bonificación. Por outro lado, a moción busca tamén impulsar o uso de enerxías renovables. Por iso, propón unha bonificación do 50% tamén no IBI para os inmobles con instalacións de aproveitamento térmico ou eléctrico de enerxía solar. No caso das vivendas do casco histórico nas que as obras están limitadas polo PEPRICA, os socialistas propoñen que se aplique o criterio das ventas Velux. Si establece que se poden instalar, por exemplo, sempre cando non se vexan desde a vía pública, non? Porque estamos facendo compatible a protección paisaxística do centro histórico coa habitabilidade e a mellor habitabilidade das vivendas do centro histórico. Bueno, nos pedimos que os técnicos municipais estudien esta posibilidade, pero entendemos que este exemplo das Velux podería ser perfectamente aplicable ás placas de enerxía solar, non? De xeito paralelo a estas propostas, o PSOE reclama ao goberno local que avance nos trámites para que Pontevedra sexa declarada zona de mercado residencial tensionado. Recordou Puentes que o 18 de marzo do 2024 o Pleno aprobou unha moción socialista para iniciar estas xestións.